Nos levamos 145 anos de historia o noso partido e, polo tanto, tuvemos momentos onde estuvemos na oposición, no goberno, sabemos o que é gobernar, onde tuvemos 25 deputados e onde ahora temos 9. Vostedes, claro, tuveron que andar cambiando de nombre ao seu partido, desde Partido Popular, Alianza Popular ou incluso os seus antecesores que estaban ali a la mano derecha del dictador. Algúns nomes están aí, e algún galego. E a Xunta Xacobea empezou a revitalizarse e tuvo un punto de inflexión no ano 93, época xa do señor Fraga, aquel que estaba sentado á dereita do dictador. Supuxo ese punto de inflexión que foi importante para Galicia, xerando todo un ecosistema en torno ao Camiño de Santiago. Parece que lles molesta, pero é a realidade. Hemeroteca. Incluso os que temos xa certa idade, silencio, por incluso favor. temos na retina e na cabeza. Xa non temos que tirar de un momentiño, por favor. Non sei se... Un momentiño. Vamos a parar o tempo. Non é que moleste, que vostede retirou ese concepto xa noutro debate que xa fora obxecto de distinta discusión. E retirouno da orde do día. Non sei se hoxe quere volver a facer o mesmo. Non, porque non dixo, non sei se me escoitou. Sí, perfectamente. Que o señor Fraga estaba sentado á dereita dun dictador. Exactamente. Puntualizouse que cando se empregara ese concepto era o dictador que dictaba e vostede estivo de acordo nese debate que o retiraba. Non. Sí, bueno. Pareceme, vostede siga, que teño facultade para retiralo concretamente. Si considero que non afecta. Como que foi? Xa empezamos outra vez, señora Prado. Pero Franco non era un dictador. Pero non está falando de Franco, señora Prado. Franco non era precisamente, un dictador, señora Candia. Vostede, precisamente. Ben, vamos a continuar. Entendo que non nos retira, non? Non, é dicir... Vale, perfecto. Continúe co debate, por favor. Pero, a ver, unha pregunta, porque a mellor son eu a despistada e a mellor a idade xa me empeza a pasar mala factura tamén, non? A mellor xa empece con Alzheimer. Pero Franco era un dictador, sí ou non? E me dirixín a Franco ahora.